castigo exemplar. E rapidamente se achegan un grupo de mulleres e collen a dúas mulleres sin saber quen son. Sin ter en conta si son culpables ou si non. E lévanas detenidas pa monte. Queren facer un castigo exemplarizante. Van a fusilar. Axudádelle, fusiladas por rebelarse contra Napoleón, o gran emperador francés. Están sobre a ponte, queren que sea un castigo exemplar, que poda contemplar todo o mundo, que todo o mundo vexa que non se pode lanzar bombas a Napoleón, nin ao seu exército, non se pode humillar o mellor exército do mundo. Están poñéndose contra a ponte. Venga, echas para atrás. A ver, ¿cuándo podes? Pa acá, pa acá. Pa acá. Suelo os que podáis. Venga. Preparaos. Estoy bien aquí. Van apuntando, vanlle disparar ás mulleres indefensas que non teñen nada que ver. Mortas, caíron mortas. As primeiras mortas en Ponte Caldelas, porque os franceses. Sí. Eso aí. O pobo rebélase contra eles. Van buscar máis reforzos. Van a buscar máis reforzos. Sona o primer cañonazo. Veñen as tropas de Napoleón ao lonxe. Están intentando pasar por Ponte Sampaio, non son capaces. Alí en Ponte Sampaio concéntrase a maior Pilla, Manuel, que lle pegue xa. O exército español, que aínda que está todo desorganizado, concéntrase en Ponte Sampaio para que non pasen os franceses. Os franceses están intentando pasar en Ponte Sampaio, pero non poden. Teñen que buscar alternativas para poder bordear o río Verdugo e atacar por retaguardia. Están intentando. Homes que se veñen a enfrentar os veciños de Ponte Caldelas. Rápidamente están colocando unhas barricadas para evitar que crucen a ponte e podan sorprender pola retaguardia os franceses. Los franceses. Rápidamente chega Francisco Ubiña por veciños que recluta en Forzáns, en Anceu, en Alama, Caldevergazo, o groso das tropas de Napoleón. Estás cagada para adelante. Nunca detrás de la gente. Bueno. Te pollos al lado que están cargados. Están avanzando as tropas de Napoleón, pasaron por la Xinde, están subindo hacia Ponte Caldelas. Xa están chegando a Tourón. Forzáns, preparádevos, que veñen aí os franceses. Que non pasen, facedelle frente, que non pasen. Son o mellor exército do mundo, pero nós temos corazón, temos valentía, temos hacha. Atención, están intentando subir a voltar a ponte. Os franceses polo río, veñen polo río. Veñen polo río, están subindo por unhas cordas. Están trepando por unhas cordas. Ay, le cortaron las cuerdas. Cálidos a combatir contra os franceses en Ponte Caldelas. Xa lle cortaron as cordas, intentaron subir a ponte. Os franceses caen de subir a ponte. Atentos, están cerca. Xa están aquí. Van a disparar. Cuidado. Cuidado. Cuidado que van a disparar. ¡Porte, Bouchard! Dale, que vamos a entrar aquí. Están intentando tirar as barricadas levantadas polos veciños de Zorzais. A loita encarnizada, corpo a corpo. As baionetas caladas, a fusilería, as zaias, están defendéndose. Están retrocedendo. ¡Atención, pelotón! ¡Reculé! Non son capaces de pasar. ¡Formación! Está frenado en Ponte Caldelas. Non pode pasar. Non alcanzan a ver cantas forzas son, hai moita néboa. Os franceses pensan que son moita máis xente, pero é un grupo de forzáns que está rendendo o mellor exército do mundo, o exército napoleónico, o triunfador de Europa. ¡Estamos cargando! ¡Ángulo recto hacia arriba! ¡Two! ¡Four! ¡Alinea ben! O exército francés está retrocedendo. O combate corpo a corpo é sanguento. Pero os de Ponte Caldelas retroceden, non retroceden, avanzan, están retendo ao exército de Napoleón. Son o exército poderoso do mundo. Están cargando. Atentos. Levan armas, levan armas. O máis armas no seu momento teñen un gran alcance. Cuidado. Están apuntando. Cuidado. Algúns cazadores de forzás teñen armas para responder á agresión. Son poucas armas. Forzáns. A por elas, as mulleres de Forzás na primeira liña. Son as primeiras en facer frente aos franceses. A por eles. Que non pasen. Corpo a corpo. Hai feridos, hai mortos. el. Nosotros vamos a salir también, ¿no? Nos mañana. Venga. Yo. Ay, qué grande. Sí, hacia Acuña están retrocedendo. As alarmas de Ponte Caldelas de Forzáns están avanzando. Están avanzando, están expulsando os soldados franceses.